Ola a todas e todos, benvidos a Lalín, escenario da segunda proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Segunda cita da temporada de Controcrono. Os imos repasar os mellores momentos que nos deixou un apaixonante rally do cocido. Hoxe contámoslo todo desde a comarca do Deza, desde o municipio máis extenso da provincia de Pontevedra. Falar de Lalín e facelo dunha gastronomía de referencia na nosa comunidade. O porco e o seu produto estrela é o gran protagonista da Festa do Cocido, que é unha festa de interese turístico nacional e internacional. Pero Lalín tamén presume dunha fantástica riqueza arqueolóxica e etnográfica nunha terra tamén de artistas e amantes da arte. Como di o slogan, Lalín sabe moito tamén de rallies, dunha proba que retornou ao Campeonato Galego tras varios anos de presenza no Campeonato de España de Rallys e na Copa de España de Rallys de Asfalto. No seu regreso, e como xa sucedese no pasado Rally da Coruña, volvémonos a topar cun número de calidade nesta segunda proba da temporada en que de novo se puseron en escena tres unidades World Rally Car, a de Víctor Senra e Alberto Otero, ambos con dúas Citroën C3, e Antonio Pérez Orozco co Ford Fiesta. Tres pata negra que non intimidaron o resto de aspirantes á vitoria, encabezados por Alberto Meira e Abelino Martínez, que volvían a unha batalla de David contra Goliat. Dani Verdomás, Jorge Pérez, Iago Camaño, José Antonio Otero e Javier Ramos ampliaban a lista dos vehículos R5 até os 6 coa presenza de máis da dupla mundialista formada por Roberto Blach e Mauro Barreiro. Ambos apostaron polo Rally de Lalín como test previo ao próximo Rally de Croacia do Campeonato do Mundo Júnior. Esta segunda proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys contou con 10 especiais e 97 km controcrono que lle deron forma a un sempre exixente Rally do Cocido que cumpriu este ano a súa 28ª edición. Por diante os preto de centenar de equipos tiñan as dobres pasadas os tramos de Carballeda, O Couto e Mouroces na matinal, con este último sendo que arrincou a sección vespertina que contou cos sempre complicados tramos de Rodeiro e Saborita. Especiais selectivas cunha meteoroloxía moi cambiante que nos deixou un rally do cocido dos clásicos, dos de barro e moitas sucidades. Esta segunda proba da temporada apuntou para tres das copas de promoción de 2024, como son a Pirelli, a MFMS, o Volante FBGA e o Criterium Recalvi. Haberá que agardar un pouco máis para que se incorpore outra das copas que estará presente este ano no regional, como é a Clio Trophy Galicia. Pero aquí en Lalín contamos coa presenza de varias unidades que esta tempada estarán presentes nela. Dous deses equipos farán no bolseiros pola Federación Galega de Automobilismo. Son Marcos San Román, campeón en 2023 da Pirelli AMFMS, e Álvaro Castro Laíño, campeón da bolsa do Volante FGA. Ambos estreáronse en Lalín con dúas unidades que esta temporada lucirán no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Por os dous, houve unha de cal e outra de area. Por unha banda, o abandono de San Román por unha leve saída de estrada. A mellor parte levou unha Álvaro Castro Laíño, que logrou erguerse ao top 20 da xeral final co Rally 5. Coñecemos un pouco mellor o novo reto pros dous esta temporada. Bueno, primeira toma de contacto co Clio é bastante satisfactoria. Notamos que é un coche de carreiras de verdad, estamos moi contentos con el, aínda que, bueno, para nós ten algunhas carencias que igual temos que intentar solucionalas con unha condición un pouquiño máis diferente, pero, bueno, é cuestión de adaptarnos e a ver como vai salindo. Bueno, a verdade é que é un coche totalmente diferente ao que coñecíamos hasta agora, co cal, bueno, pois, aunque parezca un tópico, quizá vaya que volver a aprender a conducir desde cero, non? Porque é un cambio secuencial, é un coche turbo, a nivel de carrocería non ten nada que ver co que estábamos acostumados, co cal, bueno, pois tocará resetearse, isto é un punto e aparte co que viñamos facendo, co cal, bueno, pois, iso, traballar, temos ainda 3 probas hasta o inicio da Copa, co cal, bueno, pois, nada máis que ir a prueba de error hasta toparnos a gusto co setup correcto para poder ir con garantías. Levamos facendo boas temporadas, 2 temporadas, penso que moi boas, sin cometer moitos errores, ao final eso
a consecuencia nun campeonato pois suele ser unha consecuencia agradable, non? A realidade é que levábamos 3 anos apostando duro para ter este premio e a realidade é que, bueno, pois, como pasa con todas as facetas da vida, con traballo e sacrificio, todo chega, non? Bueno, pois, para nós chegou neste ano, o sea que a disfrutar. Esa idea é salir na Cliotropic Galicia, bueno, con tranquilidade, pero, bueno, xa empezar a correr o que poidamos, intentar collerlle ben o feeling ao coche porque o noso objetivo sería no 2025 estar no Nacional. O objetivo é claro, non? É ganar a Copa, non hai dúbida que todo o que sea non gañala ou polo menos estar preto de facelo, non? Porque hai pilotos a maiores dos que vayan a vir que xa confirmados que son grandes pilotos, pois bueno, estar nos pozos de cabeza seguro, non? Se non conseguimos estar aí, desde logo algo está fallando. A verdade, cando montamos a primeira vez ao lado, cando fomos buscar o coche, víamos que era, bueno, moi diferente. Sin embargo, cando probamos, sí, é diferente, pero aseméjase bastante ao Saxo, vai moi ben, deixase xa bastante xoguetón, como nos gusta a nós, aseméjase bastante. A filosofía nosa, esa podada que temos non é de grandes proyecciones, senón de disfrutar, estar rodeado de amigos e tratar de disfrutar das carreras, non? Si ben é certo que bueno, este ano a idea inicial antes de que rematase o 24 era correr este ano con N5, o coche superior. Bueno, pois por a reglamentación e por as copas que hai este ano, pois optamos por esta opción que nos brindou a Federación. E, bueno, pois o ano será un reseteo total e veremos que o que plantexamos, se repetir eventualmente esta Copa ou cambiar de montura, que tamén podría llegar a ser. Imos a correpaso o acontecido nesta edición número 28 do Rally do Cocido, que cumpriu coas previsións que todos os equipos manexaban nas horas previas. O sábado amenceu con auga, con tramos empapados e unha importante caída das temperaturas que converteu o paso polas especiais nun grande exercicio de supervivencia. A matinal arrincou con prácticamente a totalidade dos equipos realizando unha monta de neumáticos de auga. Sobre unhas especiais moi esvaradías, Dani Verdomás e Brais Mirón colleron co pé cambiados demais na primeira pasada por Carballeda. Mellor tempo, con algo máis de 4 segundos de vantaxe sobre Meira e Senra. O bo arranque do Coruñés sorprendeu a uns rivais que puxeron as cousas no seu sitio tras o paso polo Couto e de novo por Carballeda. Senra e Meira repartiron os scratch, o de Dumbría xa na cabeza. Frenando fuerte, tarde, izquierda 6, menos cortos, se cierra mucho Teñir. Salimos tope, bien vistos. Muy bien, zona rápida. Derecha 7, fondo 80. En árbol derecha 7, 60. Derecha 7 en ras, frenando poco. Para izquierda 7, menos corta, aguantar 60. Frena fuerte, pronto parar. Cruz izquierda 2, muy lento patina. Cunha aposta xa máis decidida polos neumáticos de seco, os cronos non se rebaixaron respecto das primeiras pasadas polos tramos, debido a suciedades e humidades. Pero a potencia dos World Rally Car situounos ao remate da matinal nas dúas primeiras posicións da xeral provisional. Sen remurado avantaxaban xa en 19 segundos Alberto Otero e Jordán Vázquez, que escalaran ata esa posición no cuarto treito en detrimento de Alberto Meira e Abelino Martínez. No segundo rally da temporada, o volante do C3, o de Melide, xa se atopou moito máis cómodo co coche, registrando uns tempos moito máis competitivos que na Coruña. Cos dous Citroën na cabeza, Meira e Martínez estaban dispostos a plantarlle cara ás dúas unidades World Rally Car, sobre todo un Alberto Otero do que só lle separaba un segundo o termo da matinal. Izquierda 7 menos corta, frenando para derecha 7 menos corta pronto, por izquierda 7 menos corta, muy seguida izquierda 6, frenado fuerte, parado, cruz izquierda 2 pero menos lento, parado, tras largo medio frente, tope 80, izquierda 7 atrás con fe 60, y ojo, frenado fuerte, tarde izquierda 7 menos corta, muy pronto se cierra.
Dani Verdomás e Brais Mirón situábanse ao final das 5 primeiras especiais na cuarta posición co Polo R5. O coruñés máis aló do scratch no primeiro tramo asomou a cabeza en Mouroces cunha segunda mellor crono, pero sufriu moito na especial do Couto, onde perdeu gran parte dos 48 segundos que tiña de desvantaxe sobre Víctor Senra. Jorge Pérez e Miriam Vera ascenderon ao final da mañá á quinta posición en detrimento de Iago Camaño e José Alberto Rodríguez. Estes últimos non tiveron un arranque fácil de rally, cun trompo na primeira pasada por Carballeda e cun ritmo que non lles alcanzou para loitar polas posicións de podio. O paso polas asistencias abría a sección vespertina con outros 5 tramos e coa ameaza constante dunha choiva que parecía dar unha pequena tregua. Todos os equipos tiveron que elegir a estrategia xeitada, sobre todo cunha bucle inicial con 3 especiais seguidas. Como sucedese no arranque do rally, Dani Verdomás e Brais Mirón voaron na segunda pasada por Mouroces, logrando o mellor tempo, pero con 3 equipos en apenas 8 décimas. Verdomás, que picou en Rodeiro e deixou máis dun minuto no tramo, caído a ecuación en que Senra, Meira e Otero volveron a erixirse de novo como os 3 máis rápidos do rally. Baixo uns ballóns intermitentes, Senra e Murado aguantaron o tipo e continuaron ampliando diferenzas que ao remate do día levaronos a avantaxar en 53 segundos a Alberto Otero e Jordan Vázquez con outra unidade do C3 World Rally Car. Terceira vitoria pro piloto de Dumbría Lalín nun rally en que o seu pai, Manuel Senra, segue sendo o que máis vitorias ostenta, un total de 5. Senra impúsose ademais dentro da agrupación 1. Un rally, la verdad que muy contento, pero bueno, un rally muy difícil, la climatología estuvo muy cambiante, os tramos moi sucios, sobre todo pola mañán, e nada, aguantar en pista, non cometer ningún error e chegar aquí ca vitoria. Ese era o objetivo que fixemos, costou, pero conseguimos. Todo o día estaba todo moi mal os tramos, así que aguantarse en pista e non cometer errores, eso é a clave. Por detrás, segunda posición traballada para Alberto Otero. O de Melide aproveitou o erro de Meira en Saborida para arrebatarlle a posición e lograr o seu primeiro podio esta temporada no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Sí, es un rally muy complicado por la climatología. Ya los tramos de por sí son sucios y caen 4 gotas y se ponen muy complicados. En zonas que contabas de que tenía agarre no lo había, pero bueno, es la sintonía de siempre aquí en este rally y nada, ya estamos más o menos acostumbrados. En Coruña íbamos un pelín más cómodos, ahora hicimos ahí algunos cambios, vamos mejor, nos queda aún adaptarnos a él, pero en algún tramo de este rally ya disfrutamos muchísimo. O podio completarono Alberto Meira e Abelino Martínez, que tras lograr asentarse no segundo posto cederon a posición na oitava especial, a de Saborida, por unha leve saída de estrada onde deixaron case 43 segundos. Meira iso sí impúsose no Supercampeonato R5 Recalvi, en que avantasou en algo máis de 25 segundos a Iago Camaño e José Alberto Rodríguez. Sí, a verdade é que foi un rally de Lalín mítico, non? Chuvia, barro, moi complicado, estreitos moi bonitos, pero iso parecía en vez de Lalín un rally de Barún ou algo así, non? Pero a verdade é que moi contento, un rally moi bo, metín a pata que era fácil metela hoxe, pero metina nun cruce de principiante, metín a pata hoxe e quedei facendo o sapoconcho ali patinando, menos mal que o público me sacou, perdín 36 ou 37 segundos, creo que se ve no vídeo, e bueno, perdín un pouco a loita que tiña con Alberto Otero, pero nada, moi contento igual, porque corremos moitísimo, felicitarlos tanto a él como a Víctor e a Verdomás, que tamén correu moitísimo, Jorge, Camaño, que tuveron un duelo moi bonito hasta ahora, hasta o final, e nada, moi contentos, felicitar a todo o equipo que me reparou o coche, me deixou impoluto aí na última asistencia e darlle as gracias, como sempre, a todos os sponsors. A medio minuto do podio quedaron Iago Camaño e José Alberto Rodríguez tras unha bonita loita na segunda parte do rally con Jorge Pérez e Miriam Vera.
dous equipos chegaron ao final do noveno tramo de Rodeiro separados por só 6 segundos. Diferencia que a punto estiveron de tombar Pérez e Beira nunha sensacional décima especial en que lograron a terceira mellor crono e quedaron só a 3 décimas do cuarto posto. O Rally do Cocido mostrounos de novo a dureza habitual nun arranque de temporada que nos deixa a clasificación xeral da seguinte maneira. Víctor Senre o líder con 80 puntos. Segundo Alberto Meira con 60 puntos. Terceiro Jorge Pérez, 44 puntos. Os mesmos puntos ten Dani Verdomás. E detrás deles, Iván Ares, Alberto Otero, Iago Camaño e Antonio Fernández. Imos a correpaso polas diferentes copas promocionais deste Rally do Cocido. Comezamos pola Pirelli Driver Autia Top 10B, en que se impuseron Antonio Valcárcel e Alberto González co Mitsubishi Lancer Evo 10. Ambos os dous foron oitavos na xeral absoluta tras arrebatarlle esa posición na última especial a Javier Martínez Carracedo e José Antonio Vázquez con Renault 5 GT Turbo. A tracción total do Evo 10 foi un factor determinante para lograr o triunfo na Top 10B, con case 2 minutos de vantaxe sobre Fermín Sousa e Carmen González. O podio completaron Manuel Fernández e Alejandro Cid a máis de 2 minutos e 15 segundos cun 208 Rally 4. Foi un rally duro, bueno, xa contábamos con eso, xa a verdad que desde pola mañá tiñamos uns rivales bastante duros na Copa porque Blach e Tino contábamos que iban correr bastante, Manuel Fernández e despois Brais o do Clio, bueno, xente rápida. Pero, bueno, mantuvemos un ritmo constante e fomos mellorando, de quitar na segunda pasada do primeiro tramo que tuvemos aí unha pequena salida aí así nun cruce, pero despois polo resto, ben. Na Pirelli Driver Autia Top 10C, o primeiro triunfo da temporada para David Fernández e Martín Villanueva cun Citroën Saxo. Os dous foron de menos a máis e ergueron o liderado na terceira especial. A partir dese momento souberon xestionar as diferenzas con Alberto Rielo e Pablo Sánchez para terminar a fronte da clasificación con 20 segundos de diferenza sobre o Clio de Rielo e Rodríguez. A terceira posición do podio foi para Pablo Sánchez e Rubén Tourón cun Suzuki Swift. Marcos San Román e Daniel González, que iniciaran a temporada cunha vitoria na Coruña ao volante do Citroën C2, perderon o liderado tras o abandono por unha saída de estrada na súa estrea co Clio Rally 5. David Fernández e Martín Villanueva sumaron tamén en Lalín a vitoria na agrupación 3. A ver, a verdade non nos esperábamos ni moito menos a empezar o día a estar aquí. O día, a verdade, que empezou empezou difícil para todos. Logo caeu xente importante de arriba e, bueno, polo resto nós limitámonos a ir tirando e ao final salimos un borral. Cando ves que a xente de arriba que corre moitas carreiras lle costa manter un ritmo, dices, bueno, é normal. Se eles non dan, é normal que non deamos. Entón, pois, a verdad, creo que bastante ben. Sorpresa, para nós foi unha sorpresa, desde logo. Non contábamos ni moito menos. Outra das copas promocionais que tomou parte do Rally do Cocido foi a Pirelli AMFMS, en que se impuseron Álvaro Pérez e Manuel Estevez cun Citroën C2. Fixeron ademais con suspense e os últimos 11 km do rally. Grande actuación de ambos os dous tras bater in extremis a Jacobo Segade e Andrea Fidalgo, que chegaban a Lalín como líderes e grandes favoritos tras a súa vitoria na Coruña. En Lalín non puideron pasar do segundo posto, quedándose a 21 segundos dos vencedores tras perder todas as opcións ao triunfo na última especial en que se deixaron 53 segundos. As complicadas condicións do tramo de Saborida pasaronlle esta altura. O podio completaron o Carlos Conde e Pablo González cun Peugeot 106, terceiros clasificados a máis dun minuto e medio de Pérez Estevez para quen foi tamén o triunfo na agrupación 4. Facía tempo que non corríamos un rally tan difícil como este, pero bueno, o Cocido sempre foi así, corrémolo 4 ou 5 anos
e creo que de todos os anos sempre pasou algo, os tramos sempre son delicadísimos, todo sempre sucísimo, patina unha burrada. Nós creo que fixamos o que tínhamos que facer, empezamos o rally de menos a máis pola mañá, e bueno, agora a tarde intentamos apretar un pouco máis porque íbamos cómodos co coche e tal, e bueno, pois tocou ganar. É un rally de inteligentes, o sea, de ir, o que fixemos nós, non é porque xamos nós, pero ir de menos a máis e intentar non cometer errores, e ir o máis fino posible, e ao final, quen faga iso ao final do rally, eu creo que é a clave para estar arriba. No volante FGA, o Rally do Cocido deparounos unha das grandes sorpresas, o primeiro abandono en prácticamente un ano de Joaquín Pérez e Adrián Muñiz. Ambos sufriron a rotura dun palier no quinto tramo cando rodaban á fronte da Xeral, unha cómoda vantaxe de máis de medio minuto sobre Marco Lorenzo e Diego Gil. Os subcampións da Pirelli AMF de 2023 puxéronse á fronte da clasificación para terminar gañando o rally con case 40 segundos de vantaxe sobre Michael Santos e Daniel Pérez. Gran rally destes últimos que lograron remontar desde a oitava praza ao sufrir unha penalización de 40 segundos por un atraso no primeiro control horario. Alcanzaron finalmente a segunda posición, chegando a arrebatarlles a Lorenzo e Gil 2 scratch na sección vespertina. Podio neste volante FGA completaron o Luis Miguel González e Ezequiel Salgueiro cun Peugeot 106. Ademais do triunfo na Xeral da Copa que os converte en novos líderes, Lorenzo e Gil impuxéronse na PSP 23. O día foi complicado, planteamos o día para non cometer o mesmo error que cometimos o ano pasado. Duramos 2 tramos nada máis. Tuvemos que ter bastante calma, sobre todo durante a mañá, a ver que empezabas cuarto, terceiro, a esperar e ver que, bueno, van caendo, que é o lógico, o sea, sempre vas a máis, empezas desde atrás, pero tampouco estás seguro que vayas a máis. Entonces, pola tarde, o a Diego xa lle dixen que íbamos ter que sufrir igualmente, e sufrimos moito non, moitísimo, moitísimo. Joaquín xa me avisou del tamén, xa me dixo, cuidado con Michael, e dixen, sí, non, cuidado con calquera que este inscrito, porque ao final van se sumando máis xente. Eu creo que, a ver, sinceramente, moito máis do ritmo que vai Joaquín, ele non falla nada, é un fenómeno, se foi unha verdadeira pena que ele quedara fora, pero bueno, fatídeme bastante porque sempre aprendes e sempre che marca unha referencia aí que sabes que é moi boa, pero bueno, as carreiras son así e nós planteámoslas desta maneira e hoxe salounos ben. Outra das copas de promoción que se puxeron en marcha en Lalín foi o Criterium Recalvi. Fixo con 16 equipos na lista de inscritos e todos eles arrincaron a temporada cun claro obxectivo: suceder no palmarés a Adrián Vázquez, flamante vencedor en 2023 e agora no Nacional de Rallys. Imos coñecer un pouco mellor esta copa e algún dos protagonistas do que é un grande escaparate pros mozos e un gran lugar para divertirse para quen aposta por vehículos de até 1200 centímetros cúbicos. Hola, yo soy José Manuel Prado. Soy Jonathan Carnero. Soy Martín Varela. Soy Alberto Bermúdez. Hola, soy Adrián Souto. Soy Elis Gómez y soy piloto del Criterium Recalvi. O ano pasado demostrouse que entre os juniors éramos máis competitivos, fora de que Torreiro e Adrián levaran o mando eu por detrás un pouco máis atrasado. Moi divertido, sobre todo por a igualdade dos coches, que somos todos rapaces, ao final hai moi bo ambiente, moi competitivo, hai que estar encima da conducción, mentalidade todo o rato a mellorar, a mellorar. Yo, de los 16 pilotos que están, pues creo que sí que ahora mismo en competitividad es una de las copas más competitivas. Van a andar todos muy ajustados y bueno, a ver, de rally a rally hay que ir puntuando, no se pueden cometer errores y a ver cómo acaba el año. Sí, somos 16 pilotos alrededor de la Copa, que va a ser una locura. Esto va a ser... es ir a lo loco, en plan, como si no tuvieras familia, pienso en cada tramo. La Copa, por la experiencia que he tenido el año pasado, es bastante competitiva, vamos bastante igualados, la verdad. Bueno, habrá que correr lo máximo posible. Demostrouse que este ano o ganador do ano pasado está no Nacional, no SCR, con un coche oficial Hyundai. Demostrouse que isto é onde se pode tirar do deporte galego para ascender ás nacionales, un futuro igual europeo mundial.
Non creo que no meu caso, intentaremoslo, pero sí, é o objetivo. Vamos a ver, pero bueno, es verdad que sí que hay pilotos muy jóvenes, muy rápidos, que van a venir a ganarla, claro, porque es su beca, la beca 24. Nosotros ya somos veteranos, como dices tú, venimos a correr, pero bueno, pasarlo bien y aprender también de los jóvenes, que siempre se coge algo bueno. É unha copa bonita, os coches que temos pequenos que normalmente solo se hablan de os grandes, bueno, a mí me parece unha copa decente, unha copa bonita, porque al final non deben ser coches todos iguales, hasta la cilindrada de 1200. A verdade que é unha iniciativa pois que ojalá houbera tido na época na que empecé a correr, ou incluso antes, porque antes empezaría. Ahora que hai que aproveitar a oportunidade, ya que bueno, xa temos uns anos, metémonos aí en medio da chavalada e a disfrutar. A mí me parece unha idea moi boa, tiña que haber máis, económica, non é todo coche de 200, 300.000 euros, senón coches económicos para quen dir unha persona que anda ao día, que vive día a día. La federación está haciendo un buen trabajo apoyando a los chicos, ya que el ganador del año pasado, pues están sacando al nacional. Y bueno, a ver, a mí me parece bien, pues sobre todo para los jóvenes, que en la época cuando yo salía a correr, en 2005, 2006, pues no había estas oportunidades. Eu non entro na beca, pero bueno, veño a divertirme. O importante é pasarlo ben e divertirse. Para mí no me vale no ganar, yo soy una persona que me gusta ser serio y voy a salir a ganar. A experiencia que foi atesorar, levar anos correndo en rallies, está claro que é un punto a favor, pero tamén hai que ter en conta que a xente nova está cada día aprendendo máis. Se este rally está alguén comigo ou me costa seguilo, po rally que ven vai aprender cousas e vai ir mellor. Eu estou pois nun punto que máis ou menos pois é a miña competitividade na máis. Xa non vou evolucionar. Os que loitan contra min seguro que evolucionan moito e vaise notar durante o ano. Un criterio en Recalvi que en la línea nos deixou a vitoria de Yerei González e Xoel Álvarez cun Fiat 600. Ambos, que se situaron como líderes ao remate da terceira especial, viron como en primeira pasada por Rodeiro cedían o liderado tras cometer un erro e deixarse máis de medio minuto sobre Raúl Delgado. Pero que Rodeiro che quita tamén cho dá na novena especial. Delgado deixouse todas as opcións a vitoria tras ceder máis dun minuto sobre Yerei González, que recuperou a primeira posición e rematou en saborida a súa primeira vitoria da temporada na Copa e tamén na Agrupación 5. Despois de levar o golpe que levamos por culpa miña, non tiñamos moitas expectativas, gracias a toda a asistencia conseguimos arreglar, intentamos non perder a motivación e ao final, por mira, por unhas cousas ou por outras, tuvemos a suerte de ao final poder ganar. Bueno, non sei se ten algo que añadir o meu copy. Que nada, pensei que íbamos a acabar perdendo o rally, non se acabar salindo o último bucle, pero ao final conseguímoslo e aquí estamos no final do rally. A segunda posición foi para Raúl Delgado e Jonathan Lameiras a 1 minuto e 7 segundos, mentres que a terceira posición na xeral final foi para Martín Varela e Laura Díaz con outro Fiat 600. Seguimos o repaso cos vencedores en históricos, onde a vitoria e de maneira contundente foi para Javier Martínez Carracedo e José Antonio Vázquez, co Renault 5 GT Turbo. O piloto da Estrada impúsose ademais na agrupación 7. A segunda posición a case 9 minutos foi para Juan Manuel Freiría e Adrián Salgueiro co BMW E30, co que venceran na primeira proba da temporada na Coruña. Luis e Sandra Gil, cun Peugeot 205, completaron as 3 primeiras posicións do podio. Imos agora xa co repasos vencedores na agrupación 2 desta segunda proba da temporada do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Vitoria para Manuel Fernández e Alejandro Cid cun Peugeot 208 Rally 4. A 1 minuto e 21 segundos quedaron Pablo Sánchez e Rubén Tourón, segundos clasificados. O podio completarono Antonio Mosquera e María Silva nun rally do cocido que nos deixou moitas máis imaxes como estas ao longo das duras e selectivas 10 especiais que provocaron 26 abandonos, algúns de nomes importantes.
Mais aló desta segunda proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys, a actualidade do motor trasladounos até Córdoba, nun Rally Serra Morena en que se produciu o debut de Adrián Vázquez e Melisa Lorenzo na Copa Hyundai. Grande estrella dos campións do Criterium Recalvi que lograron terminar na segunda posición final, xusto por detrás da dupla Pepe Álvarez e Diego Álvarez. Fixeron ademais nun dos rallies máis técnicos e complicados deste inicio de temporada. Izquierda 4 con F, no escupe. 7, se cierra 5 cargo al pete y 5 más con F fondo, con derecha 8 menos, larga de 20, Chafren izquierda 8, derecha 4, 60. Foi un rally moi complicado, que tocaba resistir estes duros tramos. Tomamos un ritmo conservador. Ahora ao final decidimos correr un pouco máis para conservar a ventaxa que adquirimos por complicacións dos rivais, pero bueno, sabíamos que non tocaba arriesgar despois dos problemas que tuveron e nos levamos o segundo posto para casa con os puntos moi importantes de cara ao campeonato. Sí, a verdade é que a sintonía do rally marcou no noso primer tramo, donde tuvemos uns contratempos que nos lastraron en canto a segundos ca cabeza de cartel e decidimos optar por manternos aí nunha posición cómoda, intentando manter a raya aos nosos perseguidores e ao final, bueno, a mala sorte lastrounos a eles e nos permitiu este segundo posto. Así, co repaso a última hora do motor en Galicia marchamos. Ímolo facer coa imaxe dos flamantes vencedores deste Rally do Cocido, segunda proba da temporada. A seguinte parada será a próxima semana no Rally Berberecho de Noia. Até pronto!